as princesas soltan peidos. Ao chegar da escola, Laura chamou ao seu pai e preguntoulle: as princesas botan peidos? Por que queres saber iso? Preguntou o pai. En la escola andan a dicir cosas. Quero que respondas a pregunta. E o pai respondeule que as princesas si botan peidos. No pode ser, papá. Marcelo díxonos as rapazas que la borralleira botaba moitos peidos. Todas las dixemos que eso era imposible, porque las princesas non botan peidos. Pero agora penso que Marcelo ten razón. Papá, ti como sabes que as princesas botan peidos? O pai de Laura gustaba ler e tiña unha biblioteca con moitos libros. Buscou un pouco e colleu un libro. Debía ter moitísimos anos. Estaba moi vello e moi gastado. E Laura te preguntou: que é iso, papá? O pai puxo cara de misterio. Foi coa ficha ao escritorio. Pechou a porta da biblioteca e díxole: este é o libro secreto das princesas. Entón, o corazón de Laura desbocouse. E que fala este libro, papá? Dos segredos das princesas máis famosas do mundo. Mesmo hai un capítulo titulado Problemas gastrointestinais e flatulencias das princesas máis encantadoras do mundo. Problemas gastrointestinais e flatulencias das princesas máis encantadoras do mundo? Que le dice iso, papá? A ver, por que relato queres comezar? E Laura dixo: pola borradeira. E lembras o baile da borradeira? Esa noite ela estaba moi nerviosa. Antes de ir ao baile, comeu 2 variñas de chocolate. Pero cando estaba bailando co príncipe, apretoulle moi forte a cintura. Ela botóle un pero susto cando o reloxo tocaba o las 11 paraladas. Calma, papá. Entón o príncipe non se deu conta. Non, filla, non. E Brancaneves? O pai pasou algunhas páxinas do libro e logo dixo que a comida que cocinaba nos ananos era moi pesada. E Brancaneves estaba farta desa comida chea de colesterol. Cando a madrasta lle deu a mazá envenenada. Non, aprobou. Sabe por qué? Porque botou un pero tan favoreto que foi tan tóxico que se desmayou. E por iso os ananos a puxeron dentro dunha urna de cristal para que ninguén notase o fedor. Así foi, tiña. E como puido achegarse tanto príncipe e que non e cheirara mal. Porque ese día un príncipe tiña gripe e un nariz taponado con moco. Vaia, se o príncipe non chega a estar con gripe, Brancaneves estaría aínda na urna. Pois seguro que sí, dixo o pai. E a sereiña? O pai mirou as páxinas do libro e dixo: era a princesa que mellor podía ocultar os seus problemas gástricos, porque sempre estaba na agua e cando saían as burbullas dicía que ela por culpa das algas.
aita que boten peidos, as princesas seguen sendo preciosas, verdade? O suposto, filla. Todas son as máis fermosas, aínda que boten algún peido. O importante é que non lo conte por aí. E corín colaro, el de contos te has de matado.